balón ao aire, acabou tocando Maisley. Manexa esa primeira posesión Sergio Llull. 10ª xornada en xogo. Río Natura Monbus buscando de novo a fazaña. O primeiro lanzamento de 3 de Rudy, quedouselle curto, rebote para Xanzópulos. Vamos a ver, pero parecía Zoa impar, cambiando nos bloqueos, bueno, unha das Zoa matchup, unha das características tamén do Obradoiro na liga. Mineraz para Xanzópulos, emparellado con Sergio Llull. Movéndose Diguar. Continúa Xanzópulos mal, recupera Rudy mete ese balón para Sergio, malas noticias, corre o Madrid, bueno, perde a bola Obradoiro, primeira canasta de Llull. Perda do Obradoiro vai ser contraataque do Real Madrid, entón hai que ter moito cuidado cas perdas. 2-0, primeira perda, primeiro castigo. Mineraz, Xanzópulos tratando de bloquear arriba Muscala. Aí está a penetración de Púmprola, caiu a chapa de Maisley, primeiro tapón tremendo tapón de Maisley. E que hubiera tamén unha boa defensa de Darden, non conseguiu, aí o vemos, Darden tapando moi ben, apareceu ben despois. Rectificou, tivo que rectificar o tiro Púmprola, sacou uno desde moi abaixo e eso, bueno, tapón de Maisley. Xanzópulos, o bloqueo de Muscala. Balón para Púmprola, o lanzamento de 5 metros, non, esgotábase a posesión, rebote para Rudy. Corre Sergio Llull. Conforma xa as defensas Río Natura Monbus. Llull con Muscala, Rudy mete dentro, balón para Mirotic, claro, o xogo quedou con Xanzópulos. Vai tratar de buscar, meteu a man Xanzópulos abaixo, primeira falta persoal do base grego. Ainda que nos cambios pode haber en esas situacións que dar un pequeno con un grande o tenen previsto porque está negando o centro e pola línea de fondo está a axuda, aí vemos a axuda de Mineraz, ¿no? Por lo tanto, bueno, a defensa está prevista, vamos a ver que tal, pero de momento esta primeira acción boa. Balón para Maisley, Sergio Llull. Primeiro minuto gastado no Palacio de Deportes. Outra vez cambio. Rudy quedou agora con Mineraz. Vai no buscar, aí está Rudy, de fora dentro. Acaba sacando, balón para Llull, circula para Darden, a tripla non. Acabábase a posesión, rebote para Rudy. Sí, por tanto rebote, porque é unha mágoa, ¿no? Despois dunha boa defensa. Insistíamos na previa, rebote, non perder balóns. De momento unha perda e un rebote ofensivo. Sergio Llull. O balón de Llull, trata de meter, había falta de Xanzópulos. E que nese cambio queda por, claro, Xanzópulos queda un pequeno con un grande, entón Xanzópulos ponse por diante, tratando de que non lle chegue o balón e os demais están atentos ás axudas. O pase de Llull non era bo, O pase de Llull foi casi un tiro. Sí, casi foi, bueno, o mellor que lle puido pasar ao Real Madrid desa falta. Sí, que pitaran, sí. Balón de Maisley para Llull. Trata de abrirse Rudy. Aí está Rudy xogando baixo do aro. Balón para Mirotic. Encarando a Muscala, anda ben de pernas Muscala e eso vai ser falta de Diguar, parece, no corte de... Falta de Ben Diguar, primeira. Puntos destacados o ano pasado, na victoria 61-64 de Obradoiro. Daja 9 puntos naquel partido Hamel, 14 de Diguar. Sí. Pero bueno, de momento, bueno, ainda está todo a empezar, pero en 2 minutos 2 puntos, ¿no? 2-0, de momento as cousas... Llull, meteu a man por detrás Xanzópulos, xogándose a terceira falta, será balón de fondo para o Real Madrid. Sí, de momento estaba a decir, bueno, o Real Madrid non corre, solo esa perda de balón de Xanzópulos, propicia un contraataque, por lo demais a defensa en estático ben, de momento. Move Rudy, balón de Rudy, non estaba mirando Muscala, Mirotic fronte a Muscala, o lanzamento non, defende ben Muscala, rebote para Púmprola. Xanzópulos. Púmprola. A xogada para o corte de Diguar. Sube agora Muscala. Púmprola. Vai forzar Púmprola, penetración de Púmprola, rectifica, saca para Mineraz, o lanzamento quedase curto, rebote ofensivo para Muscala, vamos a ver se a levanta. A man de Maisley non indican nada os colexiados. Sai o Madrid por mediación de Mirotic. Sergio Llull. Aí está o 2 para 2. Balón de Llull, saca para Rudy. Rudy cae Xanzópulos, continúa Rudy. No cambio agora con Muscala, indica ya Maisley que se vaya, que quiero aclarado. Aí está Rudy, metía para Mirotic, chegou unha anticipación Xanzópulos. Moi boa defensa unha vez máis, Diguar, balón de Diguar, Mineraz, acaba sacando a Maisley. Balón para Xanzópulos, Mineraz fronte a Mirotic, entra Mineraz, o lanzamento Muscala, o ferro que escupe, Sergio Llull. Aí está Llull, o lanzamento de Llull por elevación ante Púmprola, canastra de Llull. Os uns contra uns, esas canastas coast to coast, ¿no? de aro a aro prácticamente de Llull, esa é unha das claves tamén do Real Madrid, hai que paralo. De momento 4 puntos Real Madrid, 4 de Sergio Llull. Xanzópulos, o corte de Diguar, balón para Diguar. Mineraz,
De nuevo con Diguar, no cambio, queda con Maisley. Ahí está tratando de meter, a finta, levanta Muscala. Llega Maisley que condiciona. Están a atacar ben, pero a finalizar mal, ¿no? Fan posesións largas, xogan, pero non consiguen anotar de momento. Dúas canastras foron as que se lle escaparon fáciles aí a Río Natura Monbus nas últimas dúas accións. Muscala. Outra vez emparellamento, e iba por la línea de fondo. Balón para Rudy, flotou no Mineras, lanzou no rebote. Aí estivo ben aí Mineras ante Maisley. Momento moi ben a defensa de Obradoiro, non tan ben o ataque. Tamén a defensa do Madrid conta, claro. 4 minutos gastados, primeiro cuarto, 4-0 Real Madrid. De momento, iso sí, Río Natura Monbus está conseguindo curtar o ritmo que non teña esa alegría de outros días o Real Madrid. Hai falta de Maisley primeira. Se cambiaron os pivos no bloqueo entre pivos final, que fan un movimento por línea de fondo, e aproveitou no moi ben. Sellou Muscala para tratar de recibir dentro. Primeira falta de equipo do Real Madrid. O verán de fondo Río Natura Monbus. Preparado Diguar. Balón para Pumprala. Xanzopoulos. Por ahí ven Diguar. Bueno, vaya falta en ataque, no bloqueo Muscala. Va a ser primera falta Muscala ahí con Rudy. Primera falta personal de Muscala, cuarta de equipo de Río Natura Monbus. Moveu de fondo Dardem. Sí, tal vez chega un pouco cedo ese bonus, ¿no? Ya quedan 6 minutos. Ese único pero que se pode poñer de momento a defensa de... Ahí está Yul. Balón de Yul. Outra Rudy. vez cambiando todos os pivos abaixo. A defensa de Pumprala con Rudy. O lanzamento de Rudy. No, bueno, vaya castaña de Rudy. Rebote para Muscala. Boa defensa de Pumprala, rozando a falta de ataque Rudy, nesa acción. Xanzopoulos. Ataque longo de nuevo de Río Natura. Xanzopoulos. Balón para Pumprala. Ahí está Pumprala forzando. Atrae a defensa. Sí. Balón para Muscala. Muscala, Pumprala. Vaya lío que se están facendo. Ollo que quedan 5 segundos. 4. O lanzamento de 3 de Pumprala. Esta non toca nin ferro. Rebote para Mirotic. Sergio Yul. Balón para Rudy. Rudy. Chegou Muscala. Fixo unha cousa moi rara Rudy. De momento a defensa de Obradoiro conseguiu enfriar o partido. O que pasa é que demasiado, ¿no? Porque é que non anotaron. Levan 5 minutos, 0 puntos. Pero bueno, seguro que cando chega a primeira canasta venen a romper eso. Pero de momento están a conseguir que o xogo do Real Madrid non sexa o brillante o bonito que estaba sendo hasta esta xornada. Xanzopoulos. Sube Mineraz. Va y se queda Muscala. Ahí está Xanzopoulos, o bloqueo de Muscala. Pide Muscala para o tiro aberto. Muscala con Maisley. Muscala, o reverso, mete a man abaixo Mirotic. E outra vez balón de fondo, 4 segundos. Tratando de esgotar a posesión outra vez nos seus ataques, o que claro, de momento que conleva é que non anotan, pero bueno, o ritmo está, non importa 4-0, o que importa é que 4 puntos abaixo en nos primeiros 5 minutos. Move de fondo Xanzopoulos, ollo cos 5 segundos. Balón para Mineraz. Xanzopoulos, lanzamento de 3, tripla de Xanzopoulos no último segundo de posesión. Moi importante por eso, porque é a primeira canasta do Obradoiro, porque era o último segundo de posesión. 4-3, aún Sergio Yul. Balón para Rudy, a continuación con Mirotic. Ahí está Mirotic, a man de Diguar, saca para Yul, lanzamento de 3 de Yul, tripla de Yul. Contesta o Real Madrid, anota Sergio Yul. Pequeno despiste defensivo de Xanzopoulos, tampouco moi importante. Cando foi o balón dentro, perdeu un segundo de vista a Yul. O Madrid que castiga os erros. 7 puntos Real Madrid, 7 puntos Sergio Yul. Xanzopoulos, sube Pumprala. Sí, o corte de Diguar. Outra vez ataques longos. Ahí ven Muscala, Pumprala. Mirando para Muscala, Pumprala, saca para Muscala, lanzamento cómodo de Mike, o lanzamento de Muscala, Diguar non, rebote para Mirotic. Sergio Yul para Rudy. De nuevo Yul. Va a encarar ahí a Xanzopoulos. O rectificado, no, mal, impreciso. Chega Maisley, falta a Muscala. Segunda de Maisley. Sí, que de momento parece que Yul é o único recurso de ataque, ¿no? do Real Madrid. Están os dous equipos ofensivamente, bueno, bastante torpóns, Pero bueno, é o tipo de partido que lle convén ao Río Natura. Un pouco máis Natura que o meu. Sí, sí. Vais ao banco, Salah Maisley. Entra Felipe Reyes. Perde altura o Real Madrid. Sí. Pero gaña forza. E agresividade. Entrou en cancha tamén Rafa Luz en sustitución de Xanzopoulos, que tiene as faltas, lembrolles. Balón de Muscala, Rafa Luz, movéndose baixo aro Diguar. Entrou tamén Delas en sustitución de Mineraz. O lanzamento, nada, rebote toca a Rafa Luz e acaba rabuñando Felipe. E outra vez. Aí está Sergio Yul, hai falta persoal.
meteu a man abaixo Diguar, segunda de Diguar. Sí, unha mágoa porque ademais xa está en bonus o Río Natura Monbus. Esa é unha das maneiras de parar o contraataque, facer faltas que de momento as faltas tácticas non teñen máis trascendencia, é dicir, é só unha falta. O que pasa é que ao estar en bonus, ese tipo de faltas son xa concedes tiros libres, entón xa non podes facelas. 7 puntos ata o momento Sergio Llull. Anota Llull. 8, leva todos os dos. Sí, señor, todos, con este 8. O Real Madrid, 74% desta liña de persoal esta temporada. Segundo tiro libre para Llull. Anota Llull. 9 puntos do Madrid, 9 de Llull. 9 de Llull, sí. Están a parar moi ben. Bueno, deles, unha canasta de unha perda, un triple, un pequeno despiste de Sanzópulos, estes dous tiros libres. No momento a defensa de Río Natura está ben, ¿no? O que pasa é que, necesita puntos, necesita atacar mellor. Pois para eso entrou Corbacho. Sí. Ahí está Rafa Luz. Y de dentro Muscala, emparellado con Felipe. Delas, Rafa, indica ya Delas que se vaya. Outra vez 8 segundos de posesión. Quedou con Mirotic, ahí está Rafa atacando, lanzamento de Rafa, y esa ten que valer. Se meteu a man por debaixo. Moi ben, sí, Rafa, señor. atacando a Llull, e agora parece que hai cambio de Llull. No, tempo morto. Hai tempo morto, tras esa canasta de Rafa Luz, vaise de Mirotic, acabou chegando Mirotic, meteu a man por baixo, 2 puntos para Rafa Luz. Sí. Curioso, só anotan os bases no Real Madrid os 9 puntos de Llull, en Río Natura os 5 puntos, 3 de Sanzópulos e 2 de Rafa. Sí, pero o partido está donde seguro que quería Obradoiro, porque o Real Madrid non brilla, o Real Madrid non está a xogar en toda a pista, o partido, salvo eso, un contra un de Llull. Vamos a ver se podemos escoitar a Lasso. Fala con Felipe. Puede ser mal. Vamos, ahora sí, ahora encontramos a Mike. Vale, estamos abajo, vamos a ver la canasta. Vamos grande. Pareceu-me entender un buscamos a Mike, a Muscala, pero bueno, tampouco se escoitaba con nitidez suficiente. O que deben estar a falar os dous adestradores é de ataque, ¿no? Porque tal e como vai o partido. Unha cousa, Tito, dame a sensación de que tal é a premisa, a intención de Río Natura Monbus de xogar longo, de esgotar a posesión, sí, que están tan pendentes de esgotar o tempo e de non perder, que seguramente eso condiciona o ataque, non? A calidade do ataque, non? Pode ser? Un pouco o ataque, sí, pero están a xogar contra, o dixo moi ben Moncho, despois da NBA o mellor equipo do mundo, non? Despois dos equipos da NBA. Entón tenen que ser conscientes da súa inferioridade, tenen que levar o partido a donde eles queren, a mellor eso, claro, ten algún peaxe que pagar, a mellor ese pero de momento o partido, Real Madrid en 9 puntos, Obradoiro a 4 puntos, está ben para eles. Entrou en cancha Sergio Rodríguez, agora hai que defendelo, Chacho. Dos homes máis en forma do baloncesto FIBA. Outra vez cambio. Aí está Sergio, mete Llull, balón para Felipe, o lanzamento de Felipe con Muscala, Felipe mete hombro, chega por detrás Delas, falta de Delas. Unha mágoa ao rebote, pero de todas maneiras outra vez moi ben, cambiaron, e cando hai unha inferioridade no poste baixo, acude o pívot que está por línea de fondo, aí o vemos a facer o 2 contra 1. A mágoa ao rebote, que Felipe é un especialista nos rebotes de ataque. Houbo falta de Delas, tiros libres para Felipe Reyes. 2.33, 9.5 máis 4 Real Madrid. A semana que ven Río Natura Monbus recibirá o sábado no Sara Unicaja, que perdeu esta xornada en San Sebastián. Segundo tiro de Felipe, quédase curto no rebote, toca Mirotic e acaba barrendo Muscala. O máximo reboteador ata o momento da Liga Endesa, Mike Muscala. Máis de 8 capturas por encontro. Rafa Luz, balón para Corbacho, emparellado con Llull. Sí, está con dous bases agora o Madrid, seguro que pola ausencia de J.C. Carroll, ¿no? En vez de J.C. Carroll, que sería o cambio natural, pois sigue Llull de escolta. Rafa con Púmprala, esperando polo corte de Corbacho. Aí está Corbacho dividindo, saca para Delas. Delas quedou con Llull, o lanzamento de Delas estaba en tempo pero non entra. Rebote para Felipe. Sergio Rodríguez, balón agora sí para Llull. Pide dentro Mirotic con el Delas. Vimos ver aí, vai tratar de postear Mirotic, mete a man Delas. Hai falta de Delas segunda e haberá tiros para Nikola Mirotic. Sí. Mirotic evolucionou moito desde que está no Real Madrid. Unha das características que ten é esa, cada vez xoga mellor no poste baixo. Ten paciencia, aguanta, ten corpo, usa o corpo. E Delas viuse forzado a facer a falta porque estaba casi xa debaixo do aro. E aí entra Oriol, retírase Muscala. Atención a Oriol Junyen, que está nun momento extraordinario aos seus 37 anos. Sí. A xornada pasada
Sumou partido... 17 puntos, 22 de valoración. Había 7 temporadas que non se movían esos números. Impresionante. E o partido que vimos aquí tamén contra o Barcelona, o partido que gañou o Obradoiro, foi un partidazo de todo o equipo, pero partidazo de Oriol. Está extraordinario. Segundo tiro libre para Nikola Mirotic, que fallou o primeiro. O partido está frío, entón, pois tamén... Anota Mirotic, 11-5, máis 6 Real Madrid. Un 53 para a conclusión do primeiro cuarto. Sí, a Obradoiro lle falta anotar un pouco, non? Pois todo está ben, o ritmo do partido está ben, a defensa está ben, o rebote regular, tirando a ben, pero a anotación non tan ben. Con dúas faltas foise o banco de Las, entrou Mineraz. Corbacho, móvese por fora Mineraz, tratando de enganchar aí a Yul. Aí está o balón para Mineraz, asistencia Corbacho, canastra Nick Mineraz. O Madrid tamén quiso cambiar aí, o que pasa é que Yul non seguiu completamente, un bo pase e boa canasta. Primeira canasta en Río Natura Monbus dun xogador que non é base. Anotou Mineraz. Outra vez cambian incluso nos bloqueos indirectos. Balón para Mirotic, Sergio Yul. Cambia agora, queda con Oriol, o lanzamento de Yul, corto. Rebote para Corbacho. Non atopa o Madrid o camiño do aro. Rafa Luz. Pide dentro Mineraz. Balón para Púmprala. Aí está Oriol emparellado con Sergio Yul. A ver se lle chega a bola. Aí está, balón para Oriol. Oriol fronte a Yul, lamenta a pelota, acaba chegando para poñelo tapón Rudy. Sí, pechouse ben. Sacará de fondo Río Natura Monbus con 8 segundos de posesión. 4 puntos abaixo, 8 segundos de posesión, queda un minuto. De momento as cousas van, seguro que como tiñan pensado. Move Rafa Luz. Balón de Rafa. Recibe o capitán, aí está Oriol. Oriol fronte a Felipe. Vamos Oriol, Oriol que se revolve, saca o lanzamento, canastra de Oriol Junyen. Foi a cara a súa dereita, pivotou cara a súa esquerda, a súa boa e anotou unha moi boa canastra. Dando outra lección de movimentos Oriol Junyen, claro que sí. Balón dentro para Felipe, aí está Felipe, axuda de Oriol, o lanzamento de Felipe non, rebote para Rafa Luz. Quiso devolvela, pero... Mira Rafa, mueve rápido para Mineraz. Mineraz buscaba Oriol, estaba atento para recuperar esa bola Felipe. 27 segundos, 11-9. A 2 puntiños está Río Natura Monbus. 11 puntos na primeira, no primeiro cuarto Real Madrid. Sí, que traballo defensivo de Río Natura e agora hai falta en ataque de Felipe. Que están bastante fora do partido do Madrid. O Madrid non está acostumbrado a xugar este tipo de partidos, entón sufre. E agora están sufrindo, se nota algún fallo en tiros libres, algún tiro que non toca aro, agora esta falta de ataque, están un pouco fora do partido. A defensa do Obradoiro está a conseguir que o Real Madrid esteña un pouco fora do partido, non xogue o baloncesto a que está acostumado. Hai que traballar bastante entre semana cando un xoga contra Río Natura Monbus. Todos os adestradores, adoitan dicir que cando un xoga contra Río Natura Monbus hai que estar preparado para loitar contra cousas tácticamente coas que un non está feito, que este equipo propón sempre cousas diferentes, non? Sí. E hai que estar mentalmente tamén preparado para iso. Pois claro que sí, aparte o Madrid ao xogar dúas competicións, o Benres xogou a Euroliga, tampouco ten moito tempo para preparar o partido. Isto favorece tamén a disposición táctica. Aí está Moncho Fernández. E os xogadores o teñen moi claro porque están a facelo moi ben. Con 11-9 no marcador, últimos segundos, primeiro cuarto. 9 puntos, 7 rebotes, 7 faltas no primeiro parcial. Van a ter unha última posesión con 11-9, poden chegar ao final do primeiro cuarto. Desde logo se achegan como querían, ¿no? Con o Real Madrid 11 puntos, máis menos, salvo unha perda de balón. E despois eles tamén moi perto do Real Madrid no marcador. De momento xa digo, ¿no? O partido está moi ben para Obradoiro, o partido está donde eles querían que tivera, donde se lle pode facer dano ao Madrid, sacalo do seu baloncesto. Entra Slaughter en cancha. Slaughter, Felipe Reyes, parella agora do Real Madrid, movendo Corbacho. O cal é moi fácil de dicir, é moi difícil de facer, ainda que agora zoa, parece, non? Última posesión do primeiro cuarto. Sí, zoa do Madrid. Aí está Rafa Luz, quedan 6 segundos, Rafa penetra, saca para Mineraz, o lanzamento de Mineraz non curto, no rebote toca Púmprala, cae Oriol, o lanzamento de Rafa e acaba con ese lanzamento curto de Rafa Luz o primeiro cuarto. 11-9 de momento, máis 2 para o Real Madrid. Dicía Moncho Fernández, o adestrador de Río Natura na previa, que ian xogar contra un equipo de lenda, o mellor equipo fora da NBA, un equipo que dentro da propia competición profesional norteamericana podría desenvolverse gañando moitos partidos. Pois ben, ese equipo de momento está en 11 puntos e 9 deles conseguidos por este home, por Sergio Yul, que hasta o momento que está sostendo Madrid no partido. Os brancos, se os ven vostedes, observen aí a Sergio e a Felipe, están buscando solución
hai problemas o que lle está plantexando defensivamente o conxunto galego. A verdade é que de momento está sendo capaz de parar, de momento, claro está, a este todopoderoso Real Madrid, Tito. Sí, só unha perda no primeiro minuto, unha de Santopoulos, logo moi ben controlado o ritmo, bo balance defensivo, bo traballo no rebote de ataque, moi bo traballo defensivo en ataque estático, conseguir que o partido, que falábamos ao principio, conseguir que o partido se xogue, non se xogue en toda a pista, que o Real Madrid non sexa o Real Madrid, é dicir, que o público de Madrid hoxe non se divirta moito. Ese é o objetivo. Un Madrid, lembro eso, que lles faltan Borussis e Carroll. 9 rebotes, primeiro cuarto, Real Madrid 14, Río Natura Monbus, con 5 de Mike Muscala. O máximo reboteador da Liga Endesa, dicindo por que está aí, ao fronte desta clasificación. Comezou o segundo cuarto, manexando Rafa Luz. Arranca Oriol, balón para Pumprala. Con el Dardem, ahí está o reverso de Pumprala. Esgota bote, problemas para Pumprala. Saca, balón para Mineraz. Mineraz con Felipe, o lanzamiento ante Marcos Slaughter. Rebote para Slaughter. Aí está Jul, falta de Corbacho, primeira de Corbacho. Sí, boa falta, hai que gastala porque o que falamos, non? Jul é unha das claves para xogar a campo aberto. O balón a Jul ou Sergio Rodríguez buscan sempre un contra un, buscan sempre o aro. Primeira falta persoal de Corbacho. Slaughter, Sergio Rodríguez. Móvese Jul, balón para Jul. Na súa persecución Corbacho. Deixa para Felipe. Felipe con Corbacho. Vai a atacar Felipe. Preparado para axuda está Oriol. Saca balón para Sergio. Sergio mete para Slaughter. Non agardaba. Acaba rescatando a bola. Tripla de Jul que boa. Dentro. Anota Sergio Jul de novo. O único que está enchufado, 12 puntos dos 14 do Madrid. O Real Madrid 2 de 7, de 6,75. Dúas triplas de Jul e agora falta en ataque sobre Felipe Reyes de Mineraz. A falta de Mineraz, segunda. Segunda falta en ataque, ademais, non sei se de Mineraz, pero a segunda falta nun bloqueo. Non mágoa gastar faltas así, ¿no? Porque van a facer as faltas para parar algún contraataque, para buscar alguna situación defensiva. Unha falta tonta. Sentouse Mineraz con dúas faltas, ao igual que Delas, volveu Muscala. Emparellanse Muscala e Slaughter, agora cambia. Sí, aí está defensa. Reyes con Muscala. Agora cambiou a defensa, fixe un trap Oriol, recortou atrás. Sergio Jul, aí tratando de marear a Corbacho. Jul deixa para Felipe, lanzamento cómodo de Felipe, non entra no rebote poderoso Muscala, soltou a man Slaughter. Falta persoal de Slaughter. Que o Real Madrid está sin ritmo, entón, bueno, os tiros non é tan fácil, non é tan doado todo. De momento manexándose en grandes números de rebote Río Natura Monbus. Sí. Moi superior ao Real Madrid e agora mesmo Moncho mete a Oriol e a Muscala, tratando un pouco de manter esa superioridade. A Muscala pode xogar perfectamente, aparte que está a xogar contra Felipe, Slaughter e Felipe pode xogar perfectamente, está ben pensado. Oriol. Mais trataron de xogar entre pivots. Rafa Luz, balón para Scott. Scott na continuación para Muscala, que ben reaccionou aí e recuperou esa bola Dardem. Balón para Jul, deixa a bola Felipe atrás. Pasos sí, de Felipe Reyes. Moi ben o balance defensivo, a transición defensiva seguro que está traballada, porque en canto fallaron o tiro, o Real Madrid intentou correr e os xogadores do Obradoiro inmediatamente foron cara atrás, conseguiron parar o contraataque. Desde logo Scott, brillar, o mellor en ataque non brilla moito, pero defensivamente é un incordio. Sí, Rafa Luz. Oriol, balón de Oriol para Corbacho, aro pasado, canastón de Alberto Corbacho, canasta bonita de Corbacho, primeiros puntos no segundo cuarto para Río Natura Monbus. Gran pase de Oriol. Asistencia Oriol, balón para Dardem, vai postear a Scott, chega Jul, a man de Muscala. Que falta de ataque, sí. Falta en ataque. Penso que se protexeu co brazo, ¿no? De intimidación de Muscala, sí. O viu moi ben o árbitro, vamos a verlo. Vamos a ver, aí sí, brazo esquerdo, parece que aparta o brazo de Muscala. A falta de Sergio Jul, primeira, segunda do Real Madrid neste cuarto. Non estaría mal que fixera unha ou dúas máis Sergio Jul, Postos a pedir, claro que sí. Rafa Luz, 14-11, máis 3 pro Real Madrid. Corbacho, o bloqueo de Muscala, balón a continuación para Muscala, meteu a man por aí Dardem, que están todas as axudas. Bueno, polo menos estas perdas de balón vanse pola línea de fondo e non propician contraataques do Madrid, non? De perder balóns, perdelos así. Mira Moncho arriba, entrando en pista. Agora vai ser Jul, lógico, porque levaba todo o partido de principio. Sergio Rodríguez, bloquea Slaughter, aí está Sergio fronte a Muscala.
Sergio, balón para Despiste. Slaughter. Asistencia Sergio, canastón de Marcos Slaughter. Despiste defensivo, cuidado con eso, porque igual que as perdas o Madrid as transforma en contraataques, os despistes defensivos os transforman en canastas, en un equipo peligrosísimo, claro. Zapatilla de Sergio Rodríguez. 7:21 para chegar ao intermedio desta 6:11. Al descanso, por suposto, daremos unha volta pola Deco Ouro, coas victorias aí de Breogán e de Leima Coruña. Sacou Corbacho, balón para Rafa Luz. O movimento de Corbacho, tratando no bloqueo Muscala de enganchar a Rudy. Bonito duelo aí entre os mallorquines, entre Corbacho e Rudy, compañeros de colexio. Rafa Luz, o lanzamento de 3 de Rafa, non, rebote longo para Rudy. Saca Rudy, balón na contra para Madrid, aí está Felipe, vale a canasta de Felipe e haberá adicional. O erro de Rafa Luz non é no tiro, o erro de Rafa Luz é que despois do tiro permite o contraataque. Despois do tiro, ele é o primeiro que ten que baixar ao balance defensivo, chega detrás de Felipe. Entón o problema non está tanto en fallar o tiro como en non recuperar a transición defensiva, non permitir que o Real Madrid haga o que máis lle gusta, que é correr. Exactamente, por todo iso está, bueno, acaba de pedir tempo morto Moncho Fernández, o Real Madrid vai se ya 7, ten adicional ademais Felipe Reyes. En este tipo de partidos o que non podes deixar é que te collan aí, bueno, claro, unha pequena vantaxe de 10, 12 puntos, bueno, sí, tan pequena. O parcial é de 7-0, sigue espeso en ataque o Obradoiro, o que pasa é que agora permitiu 7 puntos que poden ser 8 do Real Madrid, aí o tempo morto de Moncho, non pode corrixir despistes. Un pouco a situación que vimos xa mediado o primeiro cuarto. Volve a necesitar puntos Río Natura Monbús e non perder ese tipo de bolas ou deixar esas rebotes de saídas rápidas, ¿no? Claro, o que pasa é que isto sempre non é fácil decirlo, pero bueno, vamos a ver, cada vez que o Real Madrid pero cada vez que hai un despiste defensivo, agora un despiste no balance defensivo, antes un despiste na defensa de Slaughter, o Real Madrid o transforma en canasta, entón hai que ter moito cuidado con todo eso. Partidos en xogo, Herbalife Gran Canaria 23, CAI de Zaragoza 18, máis 5 para Gran Canaria, quedan 3 minutos pro intermedio. En Juventud acabou o primeiro, en Badalona acabou o primeiro cuarto, Juventud 18, Laboral Cucha 24, máis 6 pros de Escariolo. E mediado o primeiro cuarto, atención, mediado o primeiro cuarto, no Palau, Barça 22, Valladolid 12, máis 10 pro Barça. E aquí xa saben, está gañando o Real Madrid. Hai tiro libre adicional para Felipe Reyes. Veremos tras o tempo morto como reacciona o conxunto galego. No adicional Felipe. Vaya Felipe, toca Muscala e acaba collendo Oriol. Estivo ben aí Mike Muscala. Balón para Corbacho. Scott. Rafa Luz. No cambio con Slaughter. Oriol. Muscala. Corbacho. 9 segundos. Rafa. Oriol. Muy ben, Muscala e adentro. Segunda. Jogada de manual, canastón de Muscala. Moi ben movido o balón, moi boa asistencia unha vez máis de Oriol. No final, este é o camiño, non? Posesións largas e conseguir anotar ao final da posesión. A 5, 18-13. Agora hai que defender. Sergio. Sí, postea contra Dardenne con Scott. O lanzamento de Dardenne, haberá tiros libres, falta de Scott, segunda. Claro, a diferencia de centímetros, ainda que Dardenne é un 94, un xogador moi forte, é un aleiro, ¿no? E aproveita a súa fortaleza aí contra Scott, que é un xogador máis baixo. Tiros libres para Tremel Dardenne. O primeiro de Dardenne dentro. Está xogando 15 minutos por partido Dardenne esta temporada no Real Madrid. Sí. Por certo, vendo agora a liña de persoal. Ata o momento todo o que tirou desde a persoal meteu no. Está sen fallo, Estábamos a ver aí a Hugo López falando con Pablo Lasso, claro, e que Hugo foi axudante de Moncho nos barrios, ¿no? Entón coñece perfectamente, seguro, a disposición defensiva e estrategia. Balón para Scott. Scott. Entra Scott, o lanzamento de Scott, rectifica, rebote para Reyes. Pedía falta Durán Scott. Sergio Rodríguez. Marcha de Rafa. Asistencia para Rudy. Bueno, vaya xogada. Que Corbacho este pensou, é o Real Madrid, Claro, Corbacho pensou seguro que iba ao tiro, porque despistou su momento e Rudy gañando a espalda, terrorífico, ¿no? Asistencia de Sergio Rodríguez, canasta de Rudy. Balón para Scott. Sí, boa defensa de Felipe, Oriol, Muscala, hai falta de Felipe Reyes. Bueno, sí, que estaba tratando de xugar interior, e Felipe estaba a defender por diante. Segunda falta personal de Felipe Reyes. O árbitro dice que enganchou o brazo ao final. Si se pode ver na repetición, pois
Pero bueno, a defensa de Felipe estaba a ser boa, estaba a traballar por diante para que non recibiran o poste baixo. Momento importante, hay que notar, 9 arriba Real Madrid. Oriol, Corbacho, esa vale 3, serán 3 tiros para Corbacho. Sí, Rudy chegou un pouquiño tarde, quiso meter a man. Serán 3 tiros para Corbacho, por moito que proteste Rudy. Sí, no, aparte que Corbacho é un xogador eso, que necesita moi pouquiño tempo para armar o tiro. Ainda lembramos todos as declaracións de Rudy. No acaba o partido no Sara a temporada pasada. Después de ese duelo, bueno, realmente espectacular con Corbacho, cando dixera aquilo de que sí, Corbacho en ataque muy bien, pero hay que ponerse as pilas atrás, ¿no? Sí, exacto. Bueno, ese é un paso que está a dar Corbacho, cada día defende un pouco mellor, cada día fai máis cousas que tirar triplas, desde que chegou a CB, a súa progresión é boa, ¿no? Anota o segundo tamén Corbacho. E a Rudy igual lle pasa tamén un pouco do mesmo, o seu xogo defensivo. Rudy Fernández e Sergio Rodríguez. Unha das parellas, bueno, falla o terceiro, rebotea Felipe. Decía unha das parellas de moda no baloncesto, pero bueno, hai que dicir que este xa xogaban xutos en Portland, a ver que a cousa non é nova. Na NBA. Agora está a cambiar a defensa de Obradoiro nesta segunda metade, están a salir nos bloqueos directos. Mira Felipe, acaba levantando esa bola, complicada e anotando. Eses balos que quedan por aí soltos sempre acaban nas mans de Felipe Reyes, non sei por qué, pero sempre acaban nas mans del. Balón para Muscala, defendido precisamente por Felipe. Oriol, por ahí ven Rafa Luz, balón de Rafa para Corbacho, lanzamiento de 3 de Corbacho, tripla de Corbacho, una faciana de Rudy. Segundo despiste de Rudy, dalle un pouquiño, non necesita moito máis Corbacho para armar o tiro. 5 puntos consecutivos de Corbacho, enganchan de nuevo a Río Natura. Sergio, asistencia para Felipe, cuidado con Sergio, que está encendiendo a máquina. Foi despiste defensivo porque saíron ao trap arriba e o pivo que quedou de baixo pois non se percatou da presencia de Felipe, non? Pero foi un despiste defensivo, o que estamos a falar, cada despiste defensivo o van a pagar pois con unha canasta recibida, porque o Real Madrid é o Real Madrid, o mellor equipo máis en forma agora mesmo, con pasadores increíbles, entón hai que ter moito cuidado con esos despistes. Parcial de 15-9 no segundo cuarto, eses 15 puntos do Real Madrid, sí. 6 de Felipe Reyes. O lanzamento de Corbacho, a tripla, esta vez non, rebote para Mirotic, que volveu a cancha. Sergio Rodríguez, diante del Delas, outro dos que volveu, parase Sergio, lanzamento de Sergio, non, ese rebote para Oriol. Rafa Luz. A 8, Rafa, a penetración de Rafa, Scott. Saca Scott de nuevo para Rafa, 14 segundos de posesión. Prepárase Xanzopoulos para volver o partido. Delas, mete Delas, balón para Oriol, Oriol, la pinta, dentro. Canastra de Oriol Junyen. Moi ben o traballo de Oriol, previo a recibir, para facer abrir a línea de pase, moi ben o pase. Fíxate como teñen estudiado a Oriol, saben o das fintas de Oriol, sí. E venlle normalmente Rudy, que está moito máis aberto, sempre sí, sabendo que vai facer esa finta para buscar o tapón. E agora Rudy... Xa que fixo de feito sí, o pouco de entrar, e agora acabamos de ver que volven facer. E agora Rudy que está un pouco enfrascado contra Corbacho. Agora quiso atacarlle, claro, que acaba de meter 5 puntos seguidos, ¿no? Agora quiso atacarlle, Corbacho aguantou bastante ben, o que estábamos a falar, aguantou ben un contra un e Rudy perdeuse, ¿no? nesa batalla. E volve a conclusión. Mais o banco Rafa Luz, 26-20. Importante aparición de Corbacho para enganchar de novo a loita a Río Natura Monbus. 3.55. Sacar un pouco a Rudy do partido, que é bon en ausencia de Carlos. Oriol, mira para Scott, deixa para Corbacho, meteu a man Rudy, outra de Rudy. Serán tiros para Corbacho. Está fora do partido. Corbacho conseguiu, non? Primeiro que as súas canastas, cuidado a falar cos árbitros, está a cometer erros, está fora do partido. E hoxe é importante que Rudy este fora do partido, se digo, sí, señor. Corbacho. Non está Carroll, vai ser importante para o Real Madrid. Así que vai ao banco, vai no sentar, pues vai claro. Dar un pouco de tranquilidade Pablo Laso, volve Sergio Llull, que continúa co mesmo traballo de pico e pala aí con Ana Cardús. É o Madrid, non? Entón o Madrid é o Madrid, o Barcelona é o Barcelona. Cando xogas contra un grande tens que saber que a xugadores do Madrid lles permiten, o que a mellor non lle permiten a xugadores pois do Obradoiro. 26-20, 26-21 con este. Ainda que de momento hai que decir que o arbitraxe está moi ben, están a arbitrar moi ben. Pitando o que tenen que pitar, non sei, pero vamos, esa última falta de Rudy parecía clara. O que pasa é que Rudy está fora do partido, entón emprende cos árbitros. 7 puntos de Corbacho no segundo cuarto. Sergio Rodríguez, por aí ven Llull, atención ao corte de Llull, perseguido por Corbacho. Sergio Rodríguez, queda só Llull.
Rectifica Xanzópolos. Yul, penetración de Yul, lanzamento Taua, convierte. Anota Yul 14 puntos na súa conta. Que despois dos cambios hai que aguantar os uns contra uns, aí Yul ten unha potencia extraordinaria, é moi difícil paralo nun contra un. A metade dos puntos do Madrid, sinatura Sergio Yul. Despois defendendo a Corbacho outra vez. Aí está Púmprala, Oriol. Oriol con Slaughter. Buscará. Oriol, uy, vaya perda de Oriol. Campo atrás, balón para Real Madrid. Iniciaba o corte Púmprala e non se percatou Oriol Bueno, dentro do mal o menos, polo menos unha perda que non trae un contragolpe, non? Claro, que non todas as perdas, ou que se vai o balón pola línea de fondo, ou que se perde o balón, pero que non propicien un contragolpe do Madrid, polo menos. Sergio Rodríguez, 3 asistencias hasta el momento para o Chacho. Ahí está Sergio, no cambio con Delas, vai no buscar, párase, suspensión, canastra. Canastra, castiga o cambio Sergio Rodríguez. Seca, ataca o pivote. Foi de 2, non foi de 3. Se va pisando, sí, 30-22. Balón para Púmprala. Ataque, Delas, terceira. Terceira falta en ataque do Obradoiro, que non o podemos ver ben. Enganchou a Darden. E a terceira de Delas. Con 2 está Mínera. Sí, unha falta importante porque queda pouco para o descanso e o Madrid está empezando a abrir un pequeno oco, ¿no? Sergio Rodríguez. Balón para Slaughter. Darden. Sí, moi ben Delas para que non reciba Sergio. No cambio quedou Púmprala con Slaughter. Balón para Darden. Canasta bonita aí. Estirándose Darden para conseguir 2 puntos. A veces as cousas máis sinxelas son as mellores. Simplemente pasar e cortar, unha canasta bonita. Desde arriba, máxima renda Real Madrid. Púmprala. Xanzópolos. O corte de Corbacho, perseguido por Yul. Cambió Ahí está, balón para Slaughter. Corbacho. Slaughter que se queda a medio camino. Rebotea Delas. Balón para Oriol. Oriol para Delas. Ahí está Delas coa esquerda. Chega Oriol. Delas, canastra. Boa conexión Canastra de pivos. Río Natura. Boa conexión de pivos. Oriol é un dos xogadores máis listos, no poste baixo e no poste alto. Un moi bo pasador, lee moi ben o xogo. E logo dá gusto verlo xogar aí. Sergio Rodríguez, párase. Ahí. O lanzamento ante Oriol. Nada, rebote para Oriol. Lo importante sería anotar para que o Madrid comprimir un pouco o marcador. Xanzópolos. Ahí ven Corbacho de novo. Penetra Xanzópolos, deixa para Oriol a finta. Oriol, lanzamento, canastra de novo do capitán. Outra vez Oriol. E aí está baixando. Están dos seus millores momentos, se non o mellor da súa carreira. Está a xogar. Está impresionante. Ten un pouso aí, unha veteranía. Sí, o lanzamento que tampouco no rebote Slaughter. Mete ya man Púmprala. Slaughter polo chan. Balón de Slaughter. Púmprala. Slaughter que a saca. Quedan 11 segundos de posesión. Aplausos para Marcos Slaughter en Madrid. Sergio. Atacando a Corbacho. Ahí está Sergio. Hay que, bueno, a ver quen aguanta eso. Lanzamento non. Pues Rebote para Púmprala. No, pero aguantou ben. Polo menos non foi desbordado. Fixolle tirar e agora, bueno, 6 puntos. Posesión para Obradoiro que volve a estar muy dentro del partido, y con Madrid en 32 puntos y sin brillar absolutamente nada. Prepara trocos Moncho Fernández. Bloqueos Están para Muscala y Corbacho. Rafa Luz. Xanzópolos. Balón para Corbacho. Lanzamiento de 3 de Corbacho. Non, ese rebote para Oriol. Oriol que levanta canasta de Oriol. Claro, no. Está facendo un traxe Oriol Junyen con 37 anos a todo un Real Madrid. Ensayo fixo o Barcelona e agora pois o Real Madrid. Pero moi ben a estrategia de Obradoiro, paciencia en ataque, o traballo defensivo, e aí está, non? 32-28, Real Madrid non atopa o seu xogo, está fora do seu hábito normal, que é correr, o xogo espectacular, bonito. A xente de Madrid, como decimos, non se divirte, eso é unha moi boa sinal para o Obradoiro. Fíxate, 8 puntos, 3 rebotes, 2 asistencias para Oriol Junyen. E ainda non chegamos ao descanso. Impresionante. Espectacular Oriol Junyen. E todo iso con Felipe, con Slaughter, con Maisley en fronte, bueno. Sí, pero non acaban de atopar, non está cómodo o Real Madrid. Pon el ciego, ¿vale? Cuando la tenga, pase de vuelta. 2 de 8 en triplas para Madrid. They switch, you got these two options. Okay, between Nico and Trey. If you don't have anything, you give it back to Sergi. Trey aquí, Nico aquí, Marcus, you come to the pick and roll to Sergi's right. Bueno, parece entender hay un Pick and roll Pick and para roll Sergio Rodríguez. Sergio Slaughter, ¿no? Con Mirotic, Esa conexión, Aberto, Mirotic Aberto amenazando o triple, pois seguro que é unha conexión de bloqueo directo central en continuación. con Darden e Mirotic Aberto. Obradoiro cambiará, si non aparecen en Zoa, cambiará, a ver como resolven a continuación do bloqueo. Penso que a idea vai por aí.
Pois vai volver Rudi Fernández, que será outro que xoga aberto. Sí, e Moncho Esos estaba... 42 segundos. A 4, Está 4 de novo partido. Pareceme que Moncho estaba a falar con Rudi, estaba a decir algo. Sí, sí. Pues a cara de Moncho, desde logo, Sí, sí, sí. era de moita ironía. Pois sí están en zoa, parece. Balón para Dardén. Presionando. Dardén con Sergio Llull. Zoa presionando, e agora non. Agora individual, pero bueno, retardaron un poquinho o ataque. 30 segundos. Balón para Dardén. O lanzamento de Dardén. Bueno, tripla de Tremel Dardén. Canastra de Tremel Dardén para poñelo 35-28. Non hubo bloqueo directo central, hubo unha salida dun bloqueo indirecto, un triple que fai dano. 7 puntos para Dardén, o 7 no segundo cuarto. Xanzópulos, última posesión antes do descanso. Aí está Xanzópulos con Sergio Llull. Xanzópulos. Boa defensa. Mira para de Corbacho. Xanzópulos pide Oriol. Ollo con Xanzópulos. Corbacho. Se esgota. Hai que comezar a mirar aro. O lanzamento de Corbacho e agora non entra. Sí, boa defensa do Madrid. Bueno, non foi o final que todos queríamos despois do 32-28. Unha boa defensa do Madrid, que a verdade é que tamén está a traballar ben en defensa. E o Obradoiro está a parar ben ao Real Madrid en ataque, lle falta un poquinho de fluidez no seu ataque. No segundo cuarto parcial foi de 24-18 para o Real Madrid, resultado descanso 35-28 máis 7 Real Madrid. A cousa xa sabíamos que era complicada, pero de momento Río Natura Monbús está na pelexia. Un segundos e estamos co que o fixeron os nosos na Adecouro. 1:09 do mediodía, señoras e señores, de novo con todos vostedes. Imaxes en directo do Palacio de Deportes da Comunidade de Madrid. Vai comezar a segunda metade. Os 5 xogadores do Real Madrid están xa en pista con Nikola Mirotic e Sergio Llull a fronte. Atención a Llull, 14 puntos ata o momento dos 35 que apañou o Real Madrid. 35-28 máis 7 para o conxunto de Pablo Laso. Revisando un pouco as premisas coas que chegaba a este partido o conxunto galego, e revisando as con noso comentarista Tito Díaz, diremos que en defensa de momento a cousa sí, máis ou menos donde quería. Rompelo o ritmo do Madrid. Ben, Erros, perdas, alguna, pero non demasiadas. pero ben. Sí, e en porcentaxe, aquelo de que había que facer un partido perfecto, aí pues mal. Está nun 33% de tiros de 2 e nun 28% de tiros de 3 Obradoiro. De calquera xeito o partido está en 7. Balón para Maisley con Muscala. Hai falta persoal de Mike Muscala. Primeira falta do terceiro cuarto, primeira na conta tamén de Muscala. Está Oriol tamén con Muscala, con o emparellamento seguro. De novo en pista Salah Maisley. Digamos con 2 5, non? O Obradoiro. Move de fondo Rudi Fernández. Veremos si algo máis tranquilo que como cojou a primeira metade. Y Draper, balón para Llull con problemas. Sí, está Oriol con Mirotic. Cambian. Ahí está Llull, Draper marcha de Pumperla, corta Draper, esgotaba posesión o Madrid, anotou Draper. Ao quedar Oriol arriba chegou a axuda Xanzópulos e entón o Madrid percatouse moi ben e levaron o balón ao lado contrario porque hicieron ese 1 contra 1. Balón para Muscala. Muscala con Pumperla. Ahí está Pumperla, saca Pumperla. Bueno, equivocouse Pavel Pumperla. Está agresivo Pumperla no 1 contra 1, está intentando sempre ir cara adentro, pero non está a topar nin o camiño do aro, nin o pase adecuado, non? Moveu de banda Llull xa para Di Draper. Aí está o de Baltimore manexando agora o ataque do Real Madrid con Llull. Sí, cambiaron e volveu a cambiar. Oriol quedou. Rudi. Balón para Salah Maisley. Aí está Maisley fronte a Oriol. Hai falta de Oriol Junyen. Segunda de equipo de Río Natura Monbús, primeira na conta tamén de Oriol. De momento valores interiores para Maisley, co objetivo claro de cargar os interiores de Río Seguro Natura. que o falaron no descanso, ter paciencia en ataque o Madrid tamén e buscar balón interior, tratando de aproveitar eses cambios. Balón de Rudi, chegou Oriol, Draper, marcha de Xanzópulos, a bomba de Draper quedase corta, toca Oriol, rebotea Draper. Rudi. Unha característica do Madrid sempre, empeza os terceiros cuartos con Draper de base, e normalmente, bueno, agora Llull de escolta. Aí está Rudi, no cambio con Muscala, mete para Maisley que non a miraba, tocoulle na perna a Oriol, será balón pro Madrid con 3 segundos de posesión. Fixera moi ben o triple cambio, chegara moi ben Oriol, moi atento, pero bueno, 3 segundos, vamos a ver si... Move Rudi, aí está o balón de Rudi, balón para Llull, lanzamento de Llull forzadísimo, non, rebote para Oriol sacando contragolpe. Sí, aí está, balón para Diwar. Que tamén se pode correr, por que non? Pumperla, de novo Diwar. Aí está atacando, mete o corpo Maisley, falta persoal Maisley, terceira. Sí, boa falta. Primeira falta do Real Madrid no terceiro cuarto. 16 rebotes Real Madrid, 23 Río Natura Monbús, con 7 de Muscala e 5 de Oriol. Moveu Diwar, Pumperla, Xanzópulos,
De nuevo Pumprela atacando a Rudy. Deixa para Oriol, o lanzamento desde a bombilla. Canastra de Oriol. Agora si atopou o pase adecuado Pumprela despois de atacar nun contra un, e Oriol sigue ao seu, 10 puntos Oriol Junyen. A 7, 37-30. Balón para Mirotic. Mirotic fronte a Oriol. Mete o corpo Oriol. Sí, preparado para axuda Pumprela. Aí está Mirotic coa esquerda. Non, defende ben Oriol. Sí, moi ben. É que aí non ten ventaxe a Mirotic. Outro rebote Contra máis pro Oriol. capitán. Xugando en transición Oriol o Junyen. Río Natura. O corte de Pumprela. Perseguido por Rudy. Diguar, Xanzópulos, lanzamento de 3. Non, ese rebote, salta Muscala. Engancha Salah Maisley, Mejri. Sí, falta de Maisley. Falta importante porque é a cuarta. Cuarta de Maisley. Bueno, eu a fe de ser sincero, a falta pudo lle caer por enganchar a Maisley, pero tamén a Muscala por desplazar antes co brazo. Sí, aí abaixo, nesa repetición non se vía, porque parece que se apoyou no brazo esquerdo antes de saltar, pero non se vía ben na repetición. De todas maneiras, falta importante, porque penso a terceira xa de equipo, ¿no? Neste cuarto, camindo a falta en 7 minutos e medio, non sei se a segunda ou terceira. E despois que propicia o que vaya ao banco Merri, por ser a cuarta. Oriol Junyen. Balón para Muscala, lanzamento de 5 metros, corto, rebote de nuevo para Oriol. Camiño 2.20 de valoración outra vez Oriol Junyen. Está en todas partes. Hai falta de Draper, primeira de Draper. Aí está, o mellor amigo de Carmelo Anthony, la estrela dos Knicks. Sí, Veciños de Baltimore. chocaron. Xogaban o fútbol americano nas rúas de Baltimore. Xogaban todo o día ata que había algún tipo de tiroteo, tiñan que parar. Agochábanse para non recibir un balazo e logo seguían. Cando non escoitaban tiros, podían seguir. Así foi a infancia de Eddie Draper. Dicía él que con 6 anos xa coñecía todo tipo de drogas e armas. Chegou un día que dixo basta, e por eso agora mesmo, como di el, non está no cárcere ou morto como seus amigos. Falta persoal. Estábamos a ver a Pumprela posteando. Chegou a axuda por a línea de fondo e atopou outra vez, aí vemos a axuda de Mirotic e atopa o pase e falta de Jul. Tiros libres para Muscala. Estamos votando os puntos Muscala, en falta de Muscala. Eses tiros que soe meter a 5 metros como anterior e os tiros libres, ¿no? Faltan Un tipo segurísimo, ademais, con moi boa man. Faltan puntos. Segundo para Mike Muscala, agora sí, 3 puntos para Muscala. E bueno, a 6. Recurtando diferenzas Río Natura Monbus. Xogando Di Draper. Balón para Jol. Rudy. E hai falta de Pumprela. Moi xusta, Sí. Primeira falta persoal de Pumprela, que pide explicacións. Moi xusta. Rudy agora non tiene Igual as protestas de antes de Rudy axudaron. Mira, casi se me apuras, engancha ya perna máis. Diguar o chegar logo que Pumprela. Draper fronte a Xanzópulos. No cambio con Muscala. Cambio, quedou Diguar. Ahí está atacando Draper, a piques de Comela, deixa para Rudy, lanzamento, el cómodo de Rudy, non, rebote Muscala. O lanzamento foi cómodo, pero Rudy non está cómodo no partido, 8 rebotes para Muscala, 7 para Oriol. Diguar, outro tamén, o que votamos en falta. Queremos puntos de Diguar. Aí está Diguar, deixa para Muscala, lanzamento liberado, tampouco, non hai maneira, non entran. Rebote para Draper. Eses tiros que soe meter. Jul. Moi boa defensa. Muscala, fantástico Muscala. Moi boa defensa, sí. Anticipando Mike Muscala, Felipe Reyes. 37-31. É que agora está a xogar Felipe de 5, co cual o Real Madrid perde centímetros no posto de 5, a cuarta falta de Mejri. Muscala está a facer un bo traballo defensivo. Unha mágoa que non anote eses tiros, pero bueno, de momento o partido non está nada mal. Serían a diferenza entre estar 6 abaixo ou arriba probablemente. Sí. Manexando Oriol. Pide dentro posteando, Pumprela. Vai postear, aí está Pumprela. Non, chegou Mirotic. Vai xogar o casi. Rudy para Jul. Parase Jul, deixa para Draper. Draper con Pumprela. Rudy. Mirotic. Pasos, Hai pasos ou falta? Pitou falta, Falta pero de Muscala. esa saída aberta de Mirotic, dúbidas, A falta de Muscala, segunda. En bonus Real Madrid, en bonus Río Natura Monbus. Move de fondo Rudy Fernández. Balón de Rudy. Felipe. Di Draper. Rudy. Enganchouse no bloqueo Pumprela. Lanzamento de Rudy que non entra. Rebote para Diguar. Rudy non está moito. Pumprela é un moi bo defensor. Rudy enfrascouse na primeira metade con Corbacho. Agora está a sufrir a Pumprela. Non está moi metido. 0 de 4 de 6,75 Rudy Fernández. Oriol. Diguar. Pumprela. Ataque longo. Xanzópulos. Pumprela.
Pumprala cortando, Pumprala rectifica, llega por ahí Oriol. Danja os colegiados, Danja Río Natura. De esta volta sí que parecía fuera de Oriol. Mira, es esto do capitán. Pasa que pon cara de bo. Sí, mira, ese sorriso, creo que, a ver. Bueno, sí, por aí, tampoco, cuido ser de Oriol. Cuido ser de calquera. De calquera xeito, o xesto de Oriol dice, sí, moi ben, o que queiras, pero bola. Moi bo saque de fondo. Sí, mira, moi bo bloqueo, unha boa canasta. Canasta importante porque se achega a 4 puntos o Río Natura. Primeiros puntos de Ben Diguar. 37-33. Quedou aí enganchado no 37 o Real Madrid. Balón para Rudy, rapidísimo Xanzopoulos, un dos mellores recuperadores da Liga. Xanzopoulos, balón para Pumprala, rectifica, e esa vale. Chegou Rudy, pero esa vale. Porque tocou Taboeiro. O que pasa é que despois de tocar Taboeiro toca o aro, ten razón o banquiño do Madrid. Esta é unha xugada, o balón toca Taboeiro, pero despois de Taboeiro toca o aro, polo tanto, en teoría se pode barrer o aro. A ver, Ana Cardús, vamos a ver. Ou non. A ver, espera. Vamos a ver se o vemos. Mira, ahora di que non vale. Ela di que non vale. Ahora di que non vale. Si, está dicindo exactamente Cardús que uno ven. Sí, é que é así. A xugada, o árbitro dá válida porque tocou o balón ao Taboeiro. O que pasa é que despois de tocar o Taboeiro, vamos a ver. Da Ferro antes de que chegue Rudy. Toca o balón Taboeiro, Ferro, entón pódese barrer. Sí. O revés, bueno, a pena é que o rebote era para Muscala. E estaba feita esa canasta. Entón pita. A ver que di aí Perea, colegiado principal. Seguro que era o que estaba a decir Moncho, ¿no? Entón o balón é noso, porque o rebote era de Muscala. O rebote era de Obradoiro. Y efectivamente, eso vai ser. Balón de fondo para Río Natura Monbus. Sí, pues me parece xusta a decisión, porque é así realmente. 37-33, moverá Xanzopoulos. Posesión de 14 segundos. Balón para Muscala. Outra vez posteando. Uy, que balón para Pumprala con Rudy. Que mago, Está Felipe e hai falta de Pumprala. Está Pumprala a atacar moi ben a Rudy no poste baixo. Xa van 2 ou 3 xugadas parecidas e non consigue anotar. Está unha mágoa, aí o vemos. Está fallando canastras doadas nos últimos minutos. Sí, unha mágoa. Un marcador así 37-33. Bueno, tiene un son peso canastas importantes. O que pasa é que agora ao entrar en bonus esa falta pouco. Serán tiros libres para Felipe. Sí, son tiros libres. Hasta el momento. Que podía ser un 37-35. Hasta el momento un de 3 de Felipe desde la línea de personal. Anota Felipe, 2 de 4. 8 puntos para Felipe Reyes. 5 arriba. Sí. A todo esto, o Barça está ganando por 33 no descanso a Valladolid. Juventud por 4 no tercero e cuarto a Laboral Cucha. Y Gran Canaria por 4 también no tercero e cuarto a CAI. Presionando Real Madrid, subindo bola de Iguar. 5-0-8, Berros de Madrid, no Palacio de Deportes. Volveu Corbacho. Atención o efecto Corbacho. Corbacho perseguido por Yul. Muscala. Jugando longo. Xanzopoulos. Uy, qué balón complicado de Xanzopoulos. Recupera el Real Madrid. Ahí está tratando de salir Felipe Reyes. Felipe o Slalom. Felipe. Bueno, vaya canastra que falla Rudy. Pero y ahí está Felipe Reyes. Acudindo ao rescate, ¿no? Do Real Madrid, porque fíjate na conducción, xa estivo a piques de perdela cando cambiou de campo Felipe, fallaron o tiro e ao final a sorte tamén vale ás veces. Muscala, Xanzopoulos, Oriol, Corbacho, falta Draper. Sí, que tamén están bonus o Madrid, tamén tiros libres para Corbacho. A tirar Corbacho. 9 puntos para Alberto Corbacho. E os mellores xugadores de ambos equipos, aparte de Yul, pois os máis veteranos, ¿no? Oriol Junyent e Felipe Reyes. Felipe Reyes, 9 puntos, 6 rebotes. E Oriol, bueno, espectacular. 10 puntos, 7 rebotes, 2 asistencias. E aí está Corbacho seu. É solvencia defensiva, que está a parar ben. Non hai puntos interiores do Real Madrid. O segundo de Corbacho dentro. Anota Corbacho. Sigue baseados 10. 11 puntos Corbacho. Draper. Balón para Rudy. Marcado por Corbacho. Falta de Muscala. Sí, la defensa de Felipe Reyes. A falta de Muscala y a terceira. Habrá tiros libres de nuevo para el Real Madrid. Línea de personal Felipe Reyes. Que falta de Muscala, a terceira. 3 Muscala. Porque en ausencia de Meirri, Muscala é un xogador importante que este na pista, un xogador con máis centímetros. 3 Muscala, 3 delas Río Natura, con 2 están Diguar, Xanzopoulos e Mineras. Anotó primeiro Felipe Reyes. Segundo tiro libre para Felipe. Anota Felipe Reyes. 43-35.
Últimos 4 minutos 20 segundos do terceiro episodio. Ataque importante, sería bo anotar agora para que non se abra outra vez a diferenza no marcador. Xanzópolos. Atención, un movimiento para Corbacho. Tratando de buscar posición Muscala. Balón para Muscala. Muscala ahí con... Exacto. Bueno, Muscala con Mirotic. Canasta de Muscala. Exacto. Esa sí que non se sae. Exacto. Anotou Muscala. Buscar o balón interior porque aí hai ventaxe. Hai unha certa ventaxe de Muscala. Ao non estar Meiri nin Burusis, é unha boa opción. Falta de Diguar a Forrable, que están en bonus. Sí. A ver, a tiros para Rudy. Terceira falta persoal, Ben Diguar. Rudy provoca ben as faltas, non? Fai eses xestos que chamaba flopping. ¿Tigres? ¿no? Ese é un rumor. É un rumor. Tiros libres para Rudy. Anota o primeiro. Segundo tiro libre para Rudy Fernández. Aí está Xavi Alonso, o centrocampista do Real Madrid, que se pasou a ver un bo partido de baloncesto. De momento aí está Río Natura Monbus aguantando o tirón. Máis xogadores de fútbol. Todo isto acontece a 3:53 con Florentino no palco. Raúl López, o presidente do... Sí, señor. Xanzópolos. Oriol marcha de Felipe. Oriol asiste para Muscala con problemas. Falta de Mirotic. Moi ben Oriol, rompendo un poste alto. Está a facer un partido moi inteligente. Ademais, o partido vai ao que lle vai ben tamén a Oriol. Non é un partido de transición rapidísimas. É un xogador moi listo que nestas augas se manexa moi ben. Falta de Nikola Mirotic. Primeira. Muscala. Bueno, qué bárbaro Muscala. Una mágoa, está a fallar tiros libres, tiros que normalmente mete, porque a diferencia está aí, seguramente. Eses tiros de Muscala está no 94% de acerto esta temporada desde a liña de persoal. Sí. Mira, bueno, agora sí. Anotou Muscala. 2 de 4 no tiro libre. Di Draper. Jul. Cuidado con ese despiste defensivo. Mirotic. Chegou tarde. Oriol, falta. Estaba na axuda e chegou tarde Mirotic, moi listo. A falta de Oriol Junyen. Aí vemos que estaba un pouco lonxe, estaba na axuda, na pintura. Os tiros libres de momento están dando un respiro al Real Madrid, Pues sí, atascado en ataque, pero ahí encontró una vía clara de anotación. Anota Mirotic. Segundo punto no partido para Mirotic. Xa digo, salvo Jule, Felipe Reyes, o resto de xogadores do Madrid bastante por debaixo. Está a conseguir a defensa do Madrid que estén bastante por debaixo do seu nivel, empezando por Sergio Rodríguez. Tamén a ausencia de JC Carroll, pero está a facer un partido que lle convén, Obradoiro, que lle faltan son puntos, falta un pouco de anotación. Xanzópolos, preparado Sergio Rodríguez para volver a cancha. Corbacho para Muscala, aí está Muscala. A primeira finta, Felipe. Primeira finta era boa, cando iba cara ao aro, volveu cara atrás e tiña xa gañada a posición. Volveu para onde estaba a defensa de Felipe. Sí. Sergio Llull. Ahí está Llull aproveitando a pantalla de Mirotic, Draper, Felipe. Vale, esa de Felipe y hay falta de Corbacho. Falta de Corbacho, rebasou un contra un. Na recuperación, xugou contra a recuperación. Rebasou un contra un. Aí momento complicado no partido. O Real Madrid. O Real Madrid está comezando a rachar o encontro. 49-38. Non por estar con moito acerto, por estar facendo un xogo moi brillante, senón por la falta de acerto do Obradoiro en ataque, esas canastas de Muscala, eses tiros de Pumprala debaixo do aro. Mala sorte. 16 puntos Felipe Reyes. Abren una pequena brecha, 12 puntos. Momento crítico, como decía, no partido para Río Natura Monbus. Xanzópolos. Oriol. Bueno, nada. Ahí está saída rápida do Real Madrid con Darden. Darden fronte a Scott. Scott que aguanta. Fantástico Scott, que ven Scott. Rebote para Mineraz. Río Natura Monbus agora con Xanzópolos, Scott, Mineraz, Oriol e Corbacho. Scott, Xanzópolos. Ahí está o corte de Corbacho, perseguido por Jul. Balón de Corbacho. Cambiaron. A Oriol, quedou Jul con Oriol e agora buscarán aí abaixo. Ahí está, balón para Oriol. Axuda de Dardem. Oriol acaba a posesión. Acabouse a posesión. Boa defensa do Real Madrid. Posesión pro equipo blanco. Sí, mamago a espesura en ataque do Obradoiro, porque en defensa en ritmo están a controlar moi ben ao Real Madrid, pero faltan puntos.
Fíxate aí o un pouco de sorte tamén neses tiros de Minerat, neses tiros de baixo de Muscala, sí, perdón, de Minerat, de Púmprala. Muscala, eses tiros de Púmprala de baixo do aro, Fíxate aí o xesto do delegado, ¿no? De Fran Grela, cando ían os xogadores camiño do tempo morto, que lle dicía: vamos, hombre, vamos. sí. Ainda é posible, sobre todo con este equipo, coa coraxe deste equipo, hai que sempre guardar un mínimo de esperanza. As porcentaxes do Real Madrid. Es que meter un pouco, lle falta meter un pouco eses tiros, soltarse un pouco en ataque, porque en realidad o partido está donde eles seguro que o contemplaban, ¿no? Pero bueno. Sí, señor, e que está no 32%, Claro. tiros de 2 e no 25% tiros de 3. Con esos porcentaxes é moi difícil gañar o Madrid. Bueno, a ver si o entende Minera. Fucking mismatch. Efectivamente, pass here Non é difícil de for the fucking mix. non é difícil de entender. Estaba faciana de Moncho Fernández, pues tal como está el partido, ¿no? De momento, Sí, que se puede romper. Sí. Son, vamos, minutos importantes estes que veñen agora. É que engancharse de novo Río Natura. antes quedou Oriol emparellado con Jul. Entón, en vez de levar o balón a outro lado, pues habría que buscalo dentro, porque era a opción mellor do ataque. E víamos a Carroll e a Borussis. As baixas para este encontro do conxunto de Pablo Laso. Felipe Reyes, diante del Minerat. Sergio Rodríguez, no cambio con Minerat. E agora Jul encara a Corbacho, penetra Jul, aguanta Corbacho, lanzamiento de Jul, bueno, con fortuna, aguantó y acabó anotando Sergio Jul. 16 puntos. Chanzopoulos, Minerat, sube Scott, e bloqueos para Corbacho. buscando a Corbacho Scott. Balón para Corbacho, complicado. A presión, a defensa de Jul, o lanzamento de Corbacho. Claro, é que se esgotaba a posesión. Rebote Scott, o final Felipe. Pasou moi ben os bloqueos Jul, Muy ben. hai que decirlo, sí. Ahí está Jul, o lanzamento de 3, tripla de Sergio Jul. Está a facer un moi bo partido, tanto en defensa, cando se emparella con Corbacho, como antes na dirección, como agora, pois anotando no posto de escolta. 17 arriba o Real Madrid. É outro tempo morto porque o partido se escapa, sí. 55-38, o Real Madrid desfacendo partido no terceiro cuarto. O parcial xa é de 20-10 neste cuarto. Unha boa defensa de Jul sobre Corbacho, e logo dúas canastras consecutivas, unha penetración, e con esta tripla de Jul poñen o Madrid a 17. Aí está como ataca a defensa de Corbacho, e aí consegue tirarse un poquinho cara atrás, Sí. e encontrar o espazo para levantarla. 19 puntos Sergio Jul, un rebote e unha asistencia. 9 puntos dun partido de non moitos puntos son moitos puntos para él. E aquí están os porcentaxes de Río Natura Mombús: 36% en tiros de 2, 20% en Aí está o triplas. partido. Aí está a diferencia. Aí vemos a Oriol Junyen con Felipe Reyes. Dá gusto ver o xogar no poste baixo, Esta de Corbacho na faciana de Rudy. As mellores accións que nos deixa este terceiro cuarto. Oriol Junyen, 10 puntos, 9 rebotes, 2 asistencias. Se lles dicía, camiña dos 20 de valoración noutra xornada. Eses tiros de Muscala, eses Un par de canastras de Muscala e un par de las de Púmprala, aí está a diferenza. permitiron que o Madrid se fora ata 17. Sacou de fondo xa Rafa Luz. Río Natura agora con Rafa Luz, con Scott, con Corbacho, Minerat Cedelas. Sí, con 2 catros. Balón para Minerat. Buscando tal vez maior fluidez no segundo ataque. Rafa Luz, párase, falta, Ah, e non entra. Falta de Sergio Rodríguez. Primeira. Haberá tiros libres para Rafa Luz. Golpea por detrás. Que a bola que non entra. 7 faltas o Real Madrid neste terceiro cuarto. bueno, ver de recortar antes de que acabe o cuarto, irse ao final do cuarto con algo, a diferencia perto dos 10 puntos, estaría moi ben. Segundo tiro libre para Rafa Luz. Anota Rafa. Bueno, a ver esta defensa. A 15. 4 puntos para Rafa Luz. Sergio Rodríguez con Jul. Diante del Corbacho. A ver si lo ataca. Busca Mete Mirotic. para Mirotic. Con Delas. Ahí está Mirotic.
Mirotic que levanta bola, Delas, canastra de Mirotic. Ahí arranca sempre cara a línea de fondo, Sí, muy difícil de parar, en cara. É capaz de xogar de cara, de espaldas, ¿no? Un xogador que está a mellorar muitísimo. Incluso hai quen dice que pode xogar incluso de tres, ¿no? En ataque seguro, en defensa non tanto, pero bueno. Delas, esgotó o bote. Hay falta de Felipe. A ver a tiros libres. Sí. Hay que protestar a Cardús. Tiros libres para Río Natura Monbus. Ahí está Man. Tiros libres para Delas. Protestaron. Lo que de protestar por protestar, porque a falta foi clara. Terceira falta persoal, Felipe Reyes. Bueno, Tampouco. Desde 14 de esta línea de persoal Río Natura Monbus. Son 3 xogadores, tiraron tiros libres. Muscala, Corbacho, Rafa Luz, bueno, y agora Delas, é o cuarto. Anota Delas. 3 puntos para Mario Delas. Sergio Rodríguez. Pide Felipe. Encarando a Minerat. Ahí complicado. Sergio Rodríguez. Falta de ataque. Falta. bueno. Ou de Minerat. A ver que Le pide. van a pitar a Minerat, pero eu estaba a fixar o que estaba a facer Felipe e penso que o seu brazo, vamos a ver se vemos, aí engancha Sí, él. Hay una falta anterior de Felipe. Hay unha falta anterior de Felipe que engancha él a Minerat. Anota Felipe Reyes. Está xa nos 17 puntos e 8 rebotes. Iso é o oficio, ¿no? Saber facer falta sin que te vexa, saber gañar a posición. Iso Felipe sabe moito. O segundo de Felipe dentro tamén. Importante Felipe Reyes a súa aportación para entender a vantaxe que ten agora o Real Madrid. Sí, vai ser 19 de Ñul, 18 de Felipe. reconocido polo público, acaban de cambialo e a ovación é para él. Va a hacer un partido espléndido. Berros de Felipe, Felipe no pabellón dos deportes da Comunidade de Madrid. Rafa Luz, Scott. Scott con Darden, Scott. Habrá tiros para Scott, falta de Mirotic. Segunda. Aquí se protesta todo, ¿eh? Sí, lo del Madrid tamén. La verdad que non se ve. A 6 segundos, 4 décimas. Tampoco. Falta de acerto, unha mágoa falta de acerto Con que un condenou ao Obradoiro. un 30% de 2. Sí, sí. E un 22% de 3. Gañar nunha cancha dun grande é imposible. Os tiros E ademais libres. na deste Real Madrid é imposible. Iban fallando os tiros libres, que van 4 ou 5 fallados. Máis imposible aínda. O lanzamento de Sergio, non. Acaba o terceiro cuarto, 18 abaixo Río Natura Monbus, pegou un, bueno, desde logo un chimpo, un estirón o Real Madrid que lle pode dar o partido. Veremos se hai milagre no último cuarto. ...18 puntos son os que marcan a diferenza agora mesmo. 59-41 para o Real Madrid, parcial de 24-13. Segue funcionando a defensa do Real Madrid, seguen sendo moi pobres as porcentaxes de Río Natura Monbus. Anotou 9 puntos no primeiro cuarto o conxunto galego, 18 no segundo e 13 no terceiro. Aí viamos a Felipe Reyes, 24 de valoración, 18 puntos, 8 rebotes, 2 recuperacións pro xogador do Real Madrid. Está no banco. Entra Slaughter, Rudy Fernández, Mirotic, Sergio Rodríguez. Vai comezar o último cuarto. A cousa está complicada, Tito, pero a esperanza, como digo o refrán, é o último que se perde, ¿no? Habrá que mantela. Bueno, agora hai que arriscar tal vez un pouco máis. É unha mágoa o ataque, ¿no? 13 puntos no terceiro cuarto condearon a Obradoiro, porque Madrid empezou a soltarse un pouco, que conseguiu 24 puntos. A verdade é que uns tiros fallados por Muscala, unha extracción debaixo do aro de Pumprala, algúns tiros libres, podía levar tranquilamente 10 ou 12 puntos máis sin problema o Río Natura Monbus. Balón de Sergio Rodríguez para Darden. Sergio combina con Mirotic, pide dentro Darden. Vai tratar de postear aí a Diwar. Darden. No, está con... O lanzamento ante Mineras. Será Mineras. Está Mineras porque falta persoal. Cambiaron no bloqueo. Hay falta persoal de Delas, cuarta. Falta de Delas a Mirotic. Cuarta falta persoal de Delas. Resultados en xogo: Gran Canaria 47, CAI 46. Máis un, quedan 3 minutos.
Agora Rudi contra Corbacho no posto Ahí está baixo. Rudi posteando, lanzamento a man de Corbacho, boa defensa de Corbacho, Rudi que non dá unha, rebote para Mineraz. Está lle comendo a moral, oxe. Rudi a Rudi Corbacho en defensa. Delas, hai que tirar. Balón para Scott. La verdad que esta jugada no la Scott, entendí. o dribbling de Scott, canastra de Scott. Muy bien Scott, pero Delas parece que se olvidou do aro, ¿no? Estaba debaixo do aro e mirou cara fora. Sí, no quiso saber nada. Sí. Sergio Rodríguez. Balón para Darden. Sergio. Mirotic, o lanzamento ante Scott. Bueno, canastrón de Mirotic. Claro, cambiaron Mirotic, bueno, que estábamos a falar, é un xogador capaz de xogar de cara, de espaldas, moi bon tiro de 6.75, bons movimentos, un xogador moi completo. 8 puntos para Nikola Mirotic. Mineraz. Balón para Delas. Sigue sin querer saber nada do aro Delas. Scott, parase Scott con Darden. Scott, puede haber falta. Posesión Real Madrid. Se forzou moito e aguantou ben Darden 1 contra 1. 8:45 para a conclusión do partido. 62-43. Fíxate, a estas alturas xa leva o Real Madrid máis puntos cos que anotou no primeiro no partido da temporada pasada. Sí, que quedaran 61. Sí. No primeiro cuarto moi ben, 11 puntos. No segundo Real Madrid xa no terceiro. Rudi, asiste Rudi, canasta Slaughter. Pois 24 en cada un, ¿no? Entón, bueno, aí sí que xa están os seus números, 24 puntos por cuarto, xa sí que é difícil ganar o Real Madrid. Aí está a loita entre Rudi e Corbacho. Ata o final intensos. Scott. Mineraz. Saca Mineraz, balón para Scott e hai pasos. Hai que falar tamén, penso, da defensa do Real Madrid, que tamén está a facer un moi bo traballo defensivo. Este ano tal vez mellor que o ano pasado, por aí tamén vai unha das claves da progresión do Real Madrid, porque é un equipo capaz de facer un baloncesto espectacular, pero tamén é un equipo capaz de poñerse o mono de traballo e funcionar en defensa cando necesita. Xogadores como Slaughter, bueno, todos os xogadores están a traballar ben en defensa cando necesitan. Entón, eu penso que aí deu un paso adiante o Real Madrid. 67,4 puntos en caixa de media o Real Madrid. Sí. Ese é o froito da súa defensa. As mellores defensas nas últimas décadas do Real Madrid. Sí. Moitas rotacións tamén de xogadores, pero xogadores concienciados, os fichaxes de Slaughter, de Darden, bueno, son xogadores defensivos. Dicía Moncho Fernández que para él había principalmente dúas claves. Unha era a continuidade, non? O bloque, e por outro lado que cada xogador sabe perfectamente cal é o seu rol, non? Sí. Que hai un traballo polo equipo, non? E logo cando hai continuidade, os adestradores saben o que necesita o equipo e soen fichar mellor, non? Que cando chegas novo a un equipo. Balón para Dewar. Sabes o que necesitas. Pide Muscala. Continúa Dewar. Que quedou Rudi con Rafa Luz, lanzamento de Rafa, tripla de Rafa Luz. 64-46, deja 8. Sergio Rodríguez. Balón para Rudi. O Real Madrid, por certo, que xa comezou os movimentos para que continúen Sergio Rodríguez e Mirotic. Temen que se vayan a NBA. Dos xogadores moi importantes. Sí. Balón para Mirotic, pica Delas. Mirotic de fora adentro, canastra. Evitou a Delas, a Rafa e anotou. Está entrando en xogo neste final de partido Mirotic, un xogador espléndido. 10 puntos para él. Dewar. Está pasando bloqueos, aí vemos a Darden. Dewar. No cambia agora con Mirotic. Delas. Outra vez Delas, balón para Muscala. Muscala que a levanta, sí. Agora sí anotou máis Muscala. Moi ben agora. Era o que falaba Moncho nun tempo morto. Se hai un cambio e queda un pivo emparellado con un pequeno, no posto baixo, buscalo. Hai falta persoal. Delas. Quinta, primeiro xogador eliminado, Mario Delas. Se non tuvo un bo día hoxe, no. Mario Delas. Dá a sensación de que está xa desde bastante tempo fora do partido. Sí. A canastra, aí, Mirotic saltando nunha finta, seguro que está falado. Non estivo moi ben hoxe. Observa Faciana tamén de Pumprala. Pumprala en defensa cumple sempre, o que pasa é que hoxe non estuvo acertado no ataque, quedou vaise con 0 de 7. 0 de 7, tíos. Claro. Sergio Rodríguez. Varios deles debaixo do aro. A ver ese 2 contra 1. Sergio, Darden con Scott. Vai forzar Darden. Aguanta ben Scott, tratando de meterlo dentro Darden. A Scott a esa posesión, o lanzamento. Bueno. Son as que mete Rudi, non? As máis difíciles. Canastra de Rudi Fernández. Primeira canastra de 3 para él, un de 5 desde 6.75. Claro, vai meter a máis difícil cando se esgotaba a posesión, casi a 8 metros. Balón para Dewar. Oriol. De novo capitán en cancha. Dewar. A piques de perder, recupera Rudi. Esa vai para baixo. Rudi Fernández.
Tempo morto 5 puntos consecutivos de Rudy Fernández, tempo morto de Moncho Fernández. Unha mágoa porque un bo partido, un bo planteamento, supoño que falará na dirección de vamos a acabar ben, ¿no? Vamos a acabar ben, non gañamos, vale, pero vamos a acabar ben. Ahí está de nuevo esa tripla de Rudy Fernández, Sí. distancia prácticamente NBA, Sí. e o tempo de Moncho Fernández. Observen os parciais. No segundo e no terceiro encaixa 24 puntos Río de Atura Monbús. E aí, claro, se o Madrid xa se move nos seus números de sempre, Non hai nada que facer, e agora vai camiño deles. E iso sí, nos rebotes, en canto a rebotes, aí non hai nada que dicir, No, pero o rebote foi galego. Pero as Porcentaxes, porcentaxes son matadoras. Fíxate, 27% en triplas, 40% están, bueno, arranxando un pouquiño a de dous, pero... 6 minutos, di Oriol, veña, Pues 6 claro que minutos, sí. hai que aguantar eses 6 minutos. Irse con boas sensacións, ¿no? Porque a verdade é que fixeron un bo traballo, non tiveron acerto en momentos do partido, se permitiu que o Madrid xogase máis tranquilo, que se soltase un pouco, pero bueno, parece un pouco injusto o marcador agora mesmo. 5 asistencias para Sergio Rodríguez, 4 para Oriol Junyen. O equipo baixou un pouco os brazos en defensa, permitiu unha canasta de Mirotic, de Rudy. Bueno, volver ao partido e acabar con boas sensacións, penso que é o que buscarán. Moverá de fondo Rafa Luz. 5 minutos 58 segundos. Volveu Draper. Ahí está Draper precisamente na marcaxe de Rafa. Balón para tripla de Diguar, lanzamento de Diguar, non, rebote longo, toca Slaughter, captura Diguar. Diguar penetra e agora sí, anota Ben Diguar. Gustoulle un mundo cada punto no partido de hoxe a Diguar. 4 puntos na súa conta. Di Draper. A Ciudad de Oriol, balón para Slaughter. Dardem. Sergio Rodríguez. A defensa de Diguar. Mira Sergio, tapa Ben Diguar. De momento defendendo moi ben aí Ben Diguar. Esgotase a posesión, o lanzamento, nada. O lanzamento de Felipe estaba fora de tiempo. Balón para Río Natura. Pois un bo ataque, un tiro de Diguar que non entrou, pero rebote de ataque e canasta e unha boa defensa. Bueno, pois sí, pois seguir así ata o final, ver de recortar diferencias e sobre todo irse con unhas boas sensacións cara ao partido, cara ao próximo partido. Rafa Luz. Scott. Ábrese Diguar. Indica ya Scott que esa non é a xogada, que se vaya. Sube Muscala. Olvidouse Muscala de subir, sí, cuidado Muscala, dubida, Oriol non estaba vendo. A xogada non ia por aí. Felipe para Draper, balón para Dardem, lanzamento de 3, tripla de Dardem. Cando corre, cando atopa tiros só, son peligrosísimos. Pero ¿qué pasa? Está diciendo Moncho Fernández, extendiendo os brazos, abrindo, levantando as palmas. ¿Qué está pasando? 74-50. Diguar, pide Oriol. Hay falta personal. Slaughter. Segunda. Enganchou a Oriol Junyen. Hay cambios no Real Madrid. Volve Sergio Llull. Balón para Oriol. Diguar, lanzamento de 3 de Diguar, tampoco. Rebote Felipe. Sergio Llull. Draper. Con Rafa Luz. Llull. 14 segundos de posesión. Oye, no cambio que quedó con Oriol, Por eso foi Rafa Luz e propiciou o triple de Draper. O lanzamento de Draper, toca Muscala, Felipe, ao final Oriol. Cando queda emparellado Oriol, sempre vai o base, o xogador exterior máis próximo a facer un 2 contra 1. Scott asiste para Muscala, canastra de Muscala. 10 puntos Muscala, con 8 rebotes. Sí, asistencia Scott. E algúns fallos en momentos importantes. Aí está 2 para 1, hai pasos de Draper. Boa acción aí de Muscala e de Diguar. Sí, están a salir, están a facer máis agresivos en defensa, ¿no? Buscar un pouco de ritmo a través da agresividade defensiva. Bueno, que decíamos, ¿no? Tratar de acabar con boas sensacións. Perder en Madrid é normal, hubo un bon planteamento, non hubo sorte en ataque e ao final a diferencia, pero bueno, agora ten a posibilidade de acabar mellor. Balón para Diguar. Preparado Dani Díez para entrar no partido. Diguar, falta persoal. Sí, chegaba a axuda a Slaughter, pero sí. A falta foi de Draper. Perdón, de Dardem recoñece que foi del. Sí.
Un bo xugador, dale. Primera Físico, falta persoal. Un bo xugador de equipo. Sí, golpea por detrás no brazo, logo chega Slaughter. Haberá tiros libres para Dewar, vaise Dardín, entre aplausos ao banco, entrou Dani Díez. Empezou contando algo máis na rotación do Madrid, pero... Sí, incluso un partido que comentamos aquí saiu de titular, el Dani Díez. Pero cada vez menos, bueno, un xugador que ten tempo, non? Un xugador novo. Ten uns 20 anos. Sí. Pouco a pouco, non? Un pouco que está a facer o Barcelona con Abrines, con xugadores con eso, Mario Zonja. Sergio Llull. Son futuro. Hai falta persoal de Rafa Luz. Llull, o outro protagonista. Sí, señor. 19 puntos Llull, 18 Felipe. Entre aplausos vaise Felipe. Volverá Mainsley. Se levanta Felipe. Aparte de ser un símbolo do madridismo, é un xugador que está a aportar muitísimo nesta etapa final da súa carreira. Renunciou á selección para descansar, facer unha boa liga. Un xugador moi querido en Madrid, un xugador moi importante para o Madrid. Anotou tamén o segundo Sergio Llull. Pois vai ser o partido número 21 que gaña o Real Madrid esta temporada, achegando a eses 23. Sí. Da temporada 60-61 do Madrid de Fernández. Aparece Iñaki Sanz a dirixir os últimos minutos o ataque de Río Natura Monbús. E está tamén Miki García Estobar. Sí, moi ben, Moncho, darlle minutos, xugadores que traballan todos os días. Balón para Dewar, marcha de Mainsley, Dewar, balón complicado para Scott, oye con Scott, lanzamento de Muscala, canastra. Agora entran as de Muscala. Agora entran, sí. Anotou Mai Muscala. Se é o máximo anotador de Río Natura Monbús, 12 puntos para Muscala. E creo que lle dá o rap tamén, cantante de rap nos ratos libres. O lanzamento de Dani Díez, non quixo, reboteou Muscala, enchende o peto das estadísticas. Scott, balón para Miki, aí está Miki e Mainsley, dous amigos, o lanzamento de Miki non entra. Sí, pero con diferencia de centímetros, Sí, señor, evitou uno Mainsley. Sergio Llull, Slaughter, Di Draper, fronte Iñaki Sanz, aí está Draper. Aguanta ben Iñaki Sanz, estaba preparado Miki para axuda. Aí vai Draper de novo. No cambio agora con Muscala, balón para Mainsley, anímase, non. Aí está Muscala. Mainsley acaba. Mainsley non está tampouco, sí. Eu creo que un ano antes en Obradoiro esa sí que tiraba, Sí. Non sei que lle dirán no Madrid, un pouco como tal, pero espléndido, que pasa que, bueno, no Real Madrid hai moitos pivos, hai menos minutos, tense que adaptar, aparte de adaptarse ao estilo de xogo, que é un estilo distinto do Real Madrid ou do Obradoiro, tense que adaptar ao rol na plantilla, ¿no? Que é un rol tamén distinto, entón, bueno, eso leva un proceso. Por certo, viamos aí Alberto Martín, o rapaz con número 8 ás costas, o base, jugador que meteu unha convocatoria que incluiu Lasso debido ás ausencias de Borussis e sobre todo de Carroll. Sí, Carroll. Está Moncho Fernández pensando que vai xogar o seu equipo. Moi baixo porcentaxe de triples. 3 triplas, Tampouco do Madrid para tirar foguetes, pero... No, pero bueno. No, si en ataque, o Madrid, por debaixo de 80 puntos, pois ben. Soltouse un pouco cara ao final, pero eu penso que se soltou sobre todo por la falta de acerto do Obradoiro, que non lle meteu o medo no corpo, non chegou a conseguir meterlle o medo no corpo ao Madrid, facerlle dubidar, ¿no? Como non anotaba tampouco, o Madrid pouco a pouco foi con unha ventaxa cómoda e xogou tranquilo en ataque. En todos os xeitos hai un dato que fala ben do traballo defensivo tamén do Real Madrid, Non só falamos, nós estamos focalizando na falta de acerto de Río Natura Monbús, no, pero bueno, pero a defensa do Madrid ten moito que dicir, 17 perdas por todo hoxe de Río Natura. Sí. Pero bueno, hubo algúns tiros que podían haber entrado, podían entrar e non entraron. Balón para Muscala, Muscala fronte a Slaughter, saca para Miki. Scott, continúa Miki. Hay falta persoal de Mainsley, quinta. Atacoulle, buscando a falta. A ver a tiros para Miki García Estobar. Bueno, vamos a ver se dan de tiro, porque Madrid ainda non está en bonus. A ver. Maisio Banco eliminado Mainsley. Sin facer prácticamente nada, ¿no? 0 puntos. Nada, 2 rebotes y una recuperación. Y un tapón. 5 faltas. La línea de persoal, Miki García Estobar. ¿Por qué? Pregunta Mainsley.
O primeiro de Miki, curto. Segundo tiro libre para Miki García Estobar. Vamos, Miki. Con dúbidas non está, pero acabou, colleu confianza, meteu un tiro, algunha canasta e traballou en defensa ben, como agora mesmo. Aí ante Muscala, 10 e a falta persoal que lle dá esta adicional a Dani 10. Está xogando Dani 10 esta temporada 11 minutos de media, pero máis que nada polos que acumulaban os primeiros partidos. En poucos partidos, é que non aparecen moitos partidos, os partidos que aparecen. A ver desta volta co adicional Dani 10. Sí, mandaron de repetir porque fallou o anterior, entrou alguén na pintura. Anotou agora sí Dani 10. Mais 23 Real Madrid. Partidos en xogo, Gran Canaria gañando por 3 no último minuto a CAI de Zaragoza. Apertado final en Gran Canaria. Mais 58-55, Sí. Hai pasos, non, falta de Martín de Juventud gaña ben sí, a Laboral Cuche. Bueno, remontou, ia perdendo, pero sí, 81-68 máis 13 cando quedan 2 minutos e pico. Sí. E o Barça está lle dando baño e masaxe a Valladolid. 102-48. Partido prácticamente acabado. Balón para Miki. Miki se fa hacer pasos. Robaron ya pelota. Yul. Balón de Yul. Yul, Dani 10. Falta persoal. Iñaki Sanz. A ver a tiros para Dani 10. Lembro que a vindeira semana Río Natura Monbús recibirá Nosar a Unicaja. Falla o primeiro Dani 10. O tiro para Dani. De calquera xeito, no que o planexamento na moral, digamos, de Río Natura Monbús, un partido como este, despois de encaixar tres boas xornadas, non? Con 2 victorias e unha derrota na prórroga. Eu creo que hoxe o Río Natura Monbús que lle faltou foi acerto en momentos que tiña bastante ben controlado o Madrid en defensa. Non completou o traballo con tiros, eses tiros de Muscala, algúns tiros, faltaronlle puntos porque o traballo defensivo era bo. Entón o Madrid foi collendo confianza, como non apretaban no marcador, disparouse, pero o traballo defensivo era bo, o plantexamento era bo, faltou acerto. Dani 10 forzando a Scott, acaba sacando a bola, veremos Alberto Martín, sí, tiro, non, bueno, va, tiro, nada, rebote para Scott, pesou una demasiado. Scott cruzando cancha, Scott buscando máis puntos, aí está Scott, buscaba asistir para Miki, recuperou Slaughter. Partido a campo aberto, Yul, Dani 10 e aí o Madrid é insuperable. Canastra de Dani 10. Si corre é un espectáculo. Iñaki Sanz tratando de anotar, Iñaki tampouco. Bueno, pois acaba o partido 82-59, volveu gañar o Real Madrid.